un sitio realmente fresco, estar dentro de esta cova. Bueno, para situarnos, estamos na Ribadeira. A Ribadeira é un lugarciño, pequeno grupo de casas, aquí no, na parroquia de Rubiós, no Concello das Neves. Creo que dixen todo ben, porque despois vai vir algún, vai me corrixir, non sei que, pero claro, non traigo guión, non traigo nada, Leo, miro, consulto a fuente, buscar en internet e descubrir estes pequenos tesouros, e sea a fuente que uso, e máis moitas veces, moitísimas, as que vos me apuntades, non? Como me apuntaban tamén este sitio. Este sitio son conocidos como as Furnas de Ribadeira. E no seu momento existiron moitas covas deste estilo, escavadas na rocha, con un dintel, como vades ver esta, e aunque o orixe é incerto, non hai documentación, a ver se alguén sabe algo máis, e colle a punta, se deixa de mandar correos destes que dicen estás engañando, isto non é certo, as túas fuentes son malas, as minhas fuentes son as que son, e o que sabe de outra fuente, pois pode mandar unha mensaxe, enteramos, enteranse os que me siguen. Bueno, decía que o orixe é incerto, pero parece ser que estaban destinadas ao gando. Ahora, neste momento, están destinadas a útiles do campo. E veredes, creo que se vai ver por aí, quedan restos de moitas, se desplomaron. Eu creo que tamén foi como consecuencia dos lumes e, por suposto, a falta de utilidade, non? Oxe, non, xa non se emplea este tipo de construccións, pero neste pequeno sitio, pois, así a simple vista, estas, por exemplo, están desplomadas. Fijarse que eran bastante grandes. As construccións podían chegar a superar os 5 metros de profundidade, non? Supuestamente estaban destinadas a gardar animales, non? Imagino que serían ovellas, cabras do pastoreo, e se deixaban estabuladas aquí, como miramos noutros sitios, estes chozos ou construccións na que se facían. Pode que sean labores de pastoreo comunitarias, e aquí sería onde se estabularan sobre todo os animales máis pequenos ou a cría destes animales para que non estuveran a intemperio. Isto é da miña cosecha, da experiencia de ver outros sitios similares, entre comillas, porque escavados na rocha, eu os primeiros que vexo, teño así encontrado bodegas, tal, para guardar o viño. Dicía antes que a temperatura dentro é moi fresca, hoxe fai un día de calor, está caindo forte, pero, entonces se foron desplomando. Bueno, dicía antes que me imagino, eu mirei algunha foto destas construccións na que isto estaba todo con árboles, polo tanto, e aquí foi verdade, houve uns incendios moi, moi grandes, e de ver un pato que varía a vegetación, todavía hai troncos aí de piñeiros impresionantes, e xa non queda nada, como tamén queda moi pouco. Fijarse que así, unha, dúas, tres, cuatro, cinco, seis, podría haber en torno a dez construccións deste estilo. E me imagino que donde hoxe están estes alpendres, xa feitos de hormigón e tal, podría ser que houbera máis. Singular. Aí queda unha cousa curiosa, cando menos. E espero que, se creedes, vinde por aquí un día, porque o deterioro é bastante grande e un pouco, ao mellor xa non hai moito que ver. Así que eu me quedo. Pero hai dúas, tres que aínda conservan casi toda a súa estrutura. Esta está todavía moi ben. Pero se vindes a andar con presa, porque non pinta nada ben a cousa para estas construccións. Ata loguiño.